comunicar o que pensamos dende o Partido Popular, comunicar o que defendemos, as nosas ideas, os nosos principios, os nosos valores, e comunicar tamén o que sentimos, que quizáis é un pouco o principal déficit moitas veces na comunicación política, non? A nos especialmente que se nos acusa a veces dende a oposición de ser insensibles á realidade social que nos rodea e que esa realidade fundamentalmente a que nos ocupa e a que nos incita a actividade política, non? O Partido Popular traballa dende as institucións para mellorar a calidade de vida da xente, das persoas. Somos moi conscientes da situación de crise que vive Galicia, que vive España. Traballamos todos os días dende as institucións, dende os concellos, dende a Xunta de Galicia, para sair da situación de crise que nos atopamos. Non? Por eso, hoxe, podemos decir, sin triunfalismos, que estamos mellor que hai un ano, pero, lamentablemente, vivimos todavía unha situación moi difícil.